Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Un día máis na radio e na televisión municipal de Cerceda. Si queren tamén en internet, en rtvcerceda.com no nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Ben, pois hoxe, venres, día 28 do mes de febreiro, último día de mes, falaremos do Antroido. Tamén falaremos, en este caso, da excursión a Salou. O luns abre o plazo, pero falaremos do envellecemento activo, falaremos de Encrobas, que volve a ser zoa tampón no tema da polilla da pataca, e que a Xunta incluiu a Cerceda en unha das zonas nas que se vai a limitar o abonado, o purín. Falaremos do Seminario de Defensa Persoal para Mulleres, da Oficina Móvil Retorno, de os cursos CELGA, que se poden realizar na Mancomunidade, e da ITV de Turismos, que estará a finais do mes de marzo, ou mellor dito de abril, aquí en Cerceda. Saberemos dese tema. Tamén dos deportes, donde repasaremos o calendario deportivo de esta fin de semana dos nosos equipos, e, en este caso, hoxe venres xa hai un encontro do Queixas. Por último, o tempo. As previsións son de que para esta fin de semana, especialmente para mañán sábado, o tempo será anticiclónico. Como decíamos ao principio, falaremosles do Antroido. O martes que ven, día 4, será o Festival Infantil e Xuvenil do Antroido. Será no pabellón municipal dende as 4 da tarde ata as 8, onde haberá hinchables, flocos de millo, talleres pintacaras, plataforma 360, fotos, etc. E tamén, como non, haberá chocolatada dende as 6:30 da tarde en adiante. Tradicional baile infantil e xuvenil de Antroido, martes de Carnaval, que organiza o Concello de Cerceda o próximo día 4, martes. Festival que será no pabellón, lembren, dende as 4 da tarde ata as 8, recomendable, máis que recomendable, casi obligatorio, ir disfrazado para disfrutar deste festival que será o martes 4, de 4 da tarde a 8, con chocolatada, hinchables, etc. Logo, seguindo a falar do Antroido, o sábado que ven, sábado día 8, será o Antroido veciñal. Está organizado pola Asociación Cultural Lucerna en colaboración cos veciños, e xa a saída do choqueiro vai a ser mañán sábado día 1, e logo o sábado día 8 será a festa de Antroido. A temática deste ano vai a ser a de Cercedas Ateneo Cultural Antroideo. Tamén lembren que en este Antroido veciñal se celebra no campo da Feira de Cerceda e nos seus arredores. E tamén ese sábado día 8, será definitivamente a degustación de orellas e rosquillas no local social do Moucho, acompañados por sábados de baile. Ben, aquí volvemos a falar, igual que fixemos na xornada de onte, de que a información non era correcta e anunciouse para o pasado sábado a degustación de produtos típicos do Antroido. Pois non, vai a ser o sábado 8 de marzo, así que tomen nota, e pedimos disculpas, tomen nota que o sábado 8 de marzo vai a ser cando haxa sábados de baile e además degustación de produtos típicos do Antroido, entre eles orellas, rosquillas, será no local social do Moucho, acompañados por música, por sábados de baile. Mais temas, agora falamosles da excursión, que o luns que ven abre o plazo. En este caso, o luns que ven abre o plazo para anotarse a viaxe a Salou, que xa anunciáramos previamente. Será o próximo luns, día 3. A partir das 8 da mañán abre o plazo para anotarse, tanto físicamente na planta terceira da Casa do Concello, como tamén se poden anotar telemáticamente a través de un cuestionario que atoparán na páxina web municipal. A viaxe é a Salou, e será do 8 ao 12 de maio. A viaxe chamase a Salou, do 8 ao 12 de maio, pero incluye tamén unha visita guiada por Barcelona e varios puntos destacados, tamén unha viaxe en barco, un pequeno cruceiro polo Parque Nacional da Delta do Ebro, tamén se visitará a cidade de Tarragona, Miravet ou Reus.
O precio é de 600 euros por persoa, que incluye o autocar hasta o aeroporto, incluye o avión, a pensión completa en hotel, o cruceiro polo Ebro, guías turísticas, 4 noites de hotel de 4 estrelas e a entrada ao Parque Güell. O luns abre o plazo para inscribirse. Se teñen ou queren ter máis información, poden tamén chamar ao Departamento de Servicios Sociais no 981 68 60 68 ou achegarse ali á terceira planta da Casa do Concello. Precisamente ese departamento, o Departamento de Benestar do Concello, sigue ampliando a actividade chamada en forma corpo e mente, tamén envellecemento activo. En este caso, se está levando a cabo xa nos locais sociais de Rodís, a Silva, Queixas, Meirama, na Baixa de Cerceda, no Piñeiro, ou na propia Cerceda. Unha actividade máis que recomendable para todo o mundo, especialmente para xente maior, donde se realizan actividades para adestrar a memoria, pero tamén ximnasia de mantemento básico para manter a mobilidade. É unha actividade gratuita e se alguén quere anotarse e inscribirse pode facelo en calquera momento, a través das oficinas do Concello ou no propio local social donde se imparte esta actividade. Un día máis recordámoslles que, especialmente os veciños de Encrobas, que volve a ser Encrobas esta parroquia zoa tampón no tema da polilla da pataca. A Xunta actualizou as zonas afectadas pola polilla da pataca e as que son tampón, é dicir, aqueles que son limítrofes e de contención, que van a manter todas as medidas aínda fitosanitarias establecidas previamente. En canto ao Concello de Cerceda, especialmente o que a parroquia de Encrobas se atopa en zona demarcada como tampón, o que indica que ao ser zona tampón non quere decir que haxa a polilla da pataca, pero sí que zona limítrofe, polo que vai a ter aínda que manter unha serie de medidas. Encrobas, en concreto, os veciños de Encrobas deberán comunicar inmediatamente despois da sembra e, en todo caso, antes do día 1 de abril, todas aquelas parcelas cultivadas con pataca. Esta comunicación se pode realizar utilizando un modelo, un anexo que poderán atopar na oficina rural ou tamén en calquer rexistro de as administracións, especialmente sede electrónica da Xunta de Galicia. Están a piques de erradicar esta plaga, pero de momento Encrobas sigue sendo zoa tampón. A plaga denominada polilla guatemalteca da pataca xa se coñece no noso Concello, ou mellor dito, na nosa rexión, en Galicia, dende o ano 2015. E seguimos con máis regulación, porque a Xunta de Galicia incluye a Cerceda nas zonas na que se vai a limitar o abono con purín. Medio Rural convocou o pasado martes a representantes de varios concellos da provincia da Coruña que se declaran zonas vulnerables a nitratos, o que significa que se vai a limitar o abonado nesta zona. Pois ben, aquí o Concello de Cerceda inclúyese dentro destes concellos da provincia da Coruña, no que responde a unha directiva, todo isto responde a unha directiva moi antigua, desde 1990, que a Unión Europea publicou e que agora está preto de entrar en vigor. Os representantes municipais se lles explicou que se detectaron niveis altos de nitratos e que se sinalaron os concellos que están agora nestes puntos, os máis afectados, entre os que está Cerceda. De todos os xeitos, as aclaracións non foron suficientes, parece ser, para os mandatarios municipais. Haberá outro encontro a principios do próximo mes. Os alcaldes afectados, entre eles Cerceda, amosaron a súa confusión e o seu malestar polas implicacións que pode ter isto, polo que incluso están valorando a presentación de alegacións. Tanto Cerceda como outro concello próximo, Zas, son concellos con especial carga gandeira e, ademais, con suficiente actividade como para que unha limitación no uso do purín supoña un problema importante para que os gandeiros instalados nestes concellos, nas granxas destes concellos, teñen suficiente base territorial como para absorber o abono que se usa de xeito tradicional. Máis temas. Falamos agora do Seminario de Defensa Persoal que o Concello de Cerceda organiza para as mulleres, aproveitando tamén o día 8M, Día Internacional da Muller,
O Concello, entre outras cousas, acollerá o sábado 15 de marzo un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 e 70 anos e se vai a celebrar dende as 10 da mañán ata 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda ese día, o día que xa se publicou, en concreto o sábado 15 de marzo. Está impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF e o plazo de inscripción remata o 11 de marzo. É unha actividade gratuita, pero se conta con prazas limitadas, polo que hai que inscribirse previamente. En calquera caso, se alguén está interesado, alguna muller está interesada, que sepa que as menores de idade teñen que traer un permiso de un representante legal, autorizado de un representante legal, e o resto teñen que anotarse mediante un formulario online. Máis temas, o xoves, día 13 de marzo, estará no campo da Feira de Cerceda unha oficina móvil do Plan Retorno da Xunta de Galicia. Se trata dun punto de atención presencial coa finalidade de prestar un servicio de información e asesoramento para as persoas emigrantes retornadas a Galicia e tamén as súas familias, e responder así as demandas e necesidades derivadas do retorno. Poden pedir cita no 900 102 380, teléfono gratuito 900 102 380 ou na web www.emigracion.xunta.gal. A Mancomunidade de Municipios de Ordes, entre as que se atopa Cerceda, organiza un curso gratuito de 40 horas para presentarse ás probas do CELGA, o certificado de lingua galega ou as competencias claves en lingua galega. O curso CELGA comeza o día 10 de marzo e serán os luns e mércores pola mañán de 10 a 12 ata o día 14 de maio. As competencias claves en lingua galega é un curso de 10 horas os xoves de 10 da mañán a 12 do mediodía dende o 3 de abril o 15 de maio. Poden inscribirse ata o 6 de marzo no teléfono 981 680002 ou aí consultar calquera dúbida. E xa nos anticipamos con varios meses de antelación da ITV de Turismos para que fagan os seus plans. Se queren pasar a ITV do seu turismo en Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares, a Unidade de Inspección Técnica de Turismos vai a desplazarse ao Concello de Cerceda a finais do mes de abril. O día 30 de abril estará ata o día 6 de maio na entrada do Aquapar, na entrada superior, e para pedir cita aínda non poderán facelo ata que non quede un mes para que veña a unidade móvil. Xa nos deportes, fin de semana deportivo que comeza xa hoxe venres. Na segunda categoría Galicia, hoxe venres, día 28, ás 9 da noite, no campo dos Pinares, en Brexo, se enfronta o Brexo Lema co Queixas. Partido adiantado a esta xornada e partido na cumbre entre un Queixas, segundo clasificado, despois das súas 3 últimas victorias, xa está segundo clasificado, que dá dereito a ascenso directo á primeira categoría Galicia, categoría na que xa militou históricamente. Se vai a enfrontar contra o Brexo Lema, que é, ademais, cuarto clasificado a 3 puntos do equipo de Queixas. O partido é hoxe venres, ás 9 da noite no campo dos Pinares, así que están a tempo aínda se queren acudir a animar o Queixas hoxe pola tarde, venres 28 ás 9 da noite, Brexo Lema Queixas. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense loitando tamén para ascender de categoría, despois de varias victorias consecutivas, se mide o Mesía mañán sábado. Atlético Cercedense, Mesía, mañán sábado ás 12 do mediodía no campo do Roxo de Herba Natural. E pola súa parte o San Martiño xoga en Bisantoña o domingo. Bisantoña, San Martiño o domingo ás 5:15 da tarde no campo das Brañas, e o Xuventude Laracha e o Rodís xa xogaron o pasado mércores con victoria para o Xuventude Laracha 1, Rodís 0. O resto de categorías de base do Atlético Cercedense descansan, non teñen xornada nesta fin de semana, tampouco o fútbol femenino, e si xogan os veteranos. O fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Narón Cerceda de veteranos, o partido é o sábado ás 3:30 da tarde, mañán, no campo do Acadaval, en Narón, e si, mañán temos na segunda B de veteranos un derbi municipal, derbi da parroquia
de Rodís. Fai pouco tiñamos o derbi na terceira categoría Galicia e agora na segunda B de veteranos un San Martiño Rodís. Mañán sábado ás 4:30 no campo da Revolta, derbi San Martiño Rodís de veteranos. Xa rematamos co tempo. Galicia vai a quedar durante a xornada de mañán sábado baixo xa a influencia anticiclónica con circulación do ventos do nordés. Haberá alternancia de nubes e claros, haberá máis claros que nubes e as temperaturas manteránse as mínimas e ascenderán lixeiramente as máximas. Como decíamos, os ventos siguen sendo de compoñente nordés. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio donde está Marisol Roíz e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eiris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.